Bos días a todos desde o meu recuncho de Tevinca. Hoxe vos quero falar dun dos homes que mellor coñece as características e a vida no rural galego. Trátase de Manuel Blanco Villar, que ademais de ser director do Museo Etnográfico, a Casa do Patrón en Codeseda, magnífico escritor, compañeiro do Grupo Cultural Nós a Xente do Redor, pero por riba de todo eso é un gran amigo. Hoxe vos quero recomendar a lectura do artigo que no número 13 da nosa revista nos regala, co título De ilusión tamén se vive, do que vos lerei os 3 primeiros parágrafos para que coa revista nas vosas mans disfrutedes do resto. De ilusión tamén se vive. Entre as numerosas causas do despoboamiento das aldeas do rural galego que están a provocar un auténtico desastre demográfico na Galicia máis primixenia e auténtica, do que tanto se fala e tampouco se fai por evitalo, podemos destacar os seguintes factores: o envellecemento progresivo causado polo aumento da lonxevidade e o descenso da natalidade da poboación rural, a falla das comunicacións, infraestructuras e servicios necesarios para un nivel de vida similar ao das cidades, e a transición demográfica das aldeas, as vilas e as cidades da xente máis nova na busca de oportunidades educativas e laborais que non atopan nas aldeas. E agora, amigos, seguide leendo nas vosas mans o artigo De ilusión tamén se vive do gran Manuel Blanco Villar. Gracias, Manolo.